famosos con bacharelato, tamén son emigrantes e typical Spanish. Cal collemos? Typical Spanish. Typical Spanish, moi ben. E a quen retamos? A Fernando. E retamos a Fernando. Fernando, what is typical Spanish? You are typical Spanish man. Me? No. You are typical Spanish male. Typical of Ferrol. Ferrol. A ver, que poderá ser typical Spanish? Pois supoño que tópicos españois, non? A ver, ti queres velo? Veña, vai. Pois veña, imos velo. Tradicións españolas que encantan aos estranxeiros, segundo experienciajoven.com. Buscamos festeixos e costumes. Ah, vale. Cantas veces? Unha, Unha, Dúas. dúas, tres. tres, Catro. catro. Así que, Haru, 30 segundos. É que España gusta moito. E Galicia máis. Haru, tes 30 segundos, tempo. Flamenco. O flamenco é correcto. Siesta. A siesta é correcto. Paella. A paella non é correcto. Toros. Os touros sí, é correcto. Unha máis. Praias. As praias non. Tesme que dicir unha máis. Haru, 5 segundos. Veña, 3, Paso doble. 2, paso doble. Non é correcto. Pero ben intentado, podería ser, podería ser. E despois serían os Sanfermíns, as fallas, o Entroido, o Nadal e o Camiño de Santiago.